Bueno, moitísimas gracias por vir este concerto, como ben dixo Carlos. Somos a Xogo Orquestra de Ensanía. Hoxe estamos, pois, un grupo deles, unha orquestra de cámara. A verdade é que temos un programa así moi adaptado para estes entornos e este patrimonio tan espectacular que temos en Ourense. Empezamos a xira na iglesia de Santiago en Ribadavia. Logo onte estivemos na iglesia da Veracruz e hoxe, bueno, rematamos a xira Emocións Sonoras, patrimonio, música, a luz das candeas, como non podía ser en Xinzo, que a nosa casa. E bueno, gracísimas por vir todos, toda a corporación e sobre todo, pois, é unha pasada. Levamos os 3 días coas iglesias cheas e a verdade é que con esta calor están todos aquí disfrutando a música, pois é maravilloso. Moitísimas gracias.
de Ourensán. É impresionante. Levamos moitos anos moita xente traballando na escuridade para que despois afloren estas cosas, non? É importantísimo conservar e promocionar esta xente, porque a verdad é que non é por ser presumido, pero temos unha orquesta dun nivel, para ser a primeira que hai, que é impresionante. E a verdad é que levan tocando 3 días en plena ola de calor, que non vexades vos o complicado que é facer isto xa normalmente, pois con estas temperaturas ainda peor as afinacións, é moi difícil. Entón, eu creo que se merece un aplauso, pero fortísimo. Bueno, como viste, votamos 3 bandas sonoras. A primeira é o adagio do concerto para clarinete en la de Mozart, que é a banda sonora de Memoria de África. Despois, tocamos a banda sonora de La lista de Schindler, e ahora por último a banda sonora da Misión, que a parte de Gabriel. E ahora vamos a seguir con un pouco de música da terra, porque somos ourensás, somos galegos, e entón é necesario tamén que promocionemos a nosa cultura e a nosa música. Moitas gracias.
vamos ir rematando a actuación. Nos quedan dúas grandes sorpresas, dous grandes temazos. E bueno, o primeiro deles xa que estamos, pois, bueno, fixemos o ciclo de concertos en igrexas, pero decidimos meter unha canción algo representativa, e entón elegimos o Aleluya de Lila Downs, pois que espero que lle guste moitísimo.